Erasmus Plus é unha ferramenta moi valiosa para afrontar os novos retos e as novas oportunidades que se están a producir en Europa e tamén no mundo. Tamén abriu novos horizontes para o profesorado e alumnado, porque a pormos en contacto ese profesorado e a través del o alumnado con profesionais de todo o continente, de toda a Unión Europea e países asociados, pois podemos contrastar as nosas prácticas docentes, podemos ver como se traballaba en outros lugares, podemos importar esas prácticas, pero tamén a través dunha das modalidades das mobilidades, o chamado job shadowing ou estadías de observación, podemos levar as nosas e contrastar as nosas ali e tamén ter un impacto noutros centros de Europa. O éxito do mesmo débese a dous factores. En primeiro lugar, a convicción da dirección da necesidade de internacionalizar a nosa institución e de dar un paso máis alá na formación do profesorado, e despois outro factor decisivo no éxito do proxecto foi a actitude do profesorado, a súa motivación, as súas inquedanzas e o seu interese por mellorar a súa competencia docente. Bueno, a Escola Oficial de Idiomas de Santiago, na súa corta vida, corta desde o ano 2001 en que foi fundada, sempre tivo interés e proxección cara ao europeísmo, por así decirlo. Aquí fixeronse Festival de Linguas, teñen asistido profesores de outros países de Europa para ver como funciona este centro. E, bueno, o punto álxido desta proxección europea son as dúas accións Erasmus Plus que vimos realizando nos últimos anos. En concreto, o noso proxecto de mobilidade do persoal docente, que se chama Impulso á Cohesión Europea desde o Plurilingüismo, que desenvolvimos entre os anos 2014 e 2016, permitiunos incidir en 4 ámbitos de mudanza e mellora que nós pretendíamos. En primeiro lugar, a docencia, o ensino e aprendizaxe. En segundo lugar, as competencias profesionais do profesorado. En terceiro lugar, a xestión e mellora da calidade do centro. E xa, en último lugar, a internacionalización e a dimensión europea do centro. Pensamos que era unha oportunidade única para darlle unha dimensión internacional ao noso centro e coñecer outras maneiras de traballar en Europa. Da miña experiencia de mobilidade Erasmus Plus, destacaría 3 cousas. A primeira, a posibilidade de ser alumna dunha figura académica, a aprender de primeira man conceptos e experimentar estrategias estando na súa aula. Logo, acceder ao menú cultural que nos ofrecía a institución, que persoalmente me enriqueceu moito. Por último, os contactos que puiden facer fora da miña escola e que me permiten ter unha relación profesional con outros profesores de inglés de outros países. Participei noutro tipo de mobilidade, que era unha estadía de observación, non tanto nunha universidade como nun centro con características similares ao noso, que era unha escola oficial de idiomas en Bratislava, na capital de Eslovaquia. Facer estas mobilidades é un privilexio, de logo, para a persoa que viaxa, porque pode formarse, pode coñecer novas maneiras de traballar, de novas culturas, e ademais é unha motivación, é unha maneira tamén de progresar como profesional. Para o alumnado, tanto para o seu alumnado como para o resto, pois tamén é todo o que o profesor aprende dun modo ou outro vai no aplicar na súa práctica docente. Entón, o alumnado tamén se pode beneficiar disso, e se está a beneficiar. E logo para o centro, pois é un síntoma de prestixio, porque nos estamos a dar a coñecer ao mundo, de traballar de forma exhaustiva, porque é un proxecto que se planificou e se leva a cabo con moito rigor, con moita exhaustividade. Algo moi inspirador dentro deste programa son seminarios nos que prácticamente todo o profesorado asiste para intercambiar experiencias sobre as mobilidades. Asisten os que fixeron as mobilidades e os que non. En eses seminarios aprendemos o que
en que consistiu esa experiencia, que aportou esa experiencia a cada individuo, a cada profesor, pero tamén pois, nos damos conta, nos decatamos da calidade que ten o profesorado, que ten moito entusiasmo, son moi poucas as ocasións nas que podemos vernos en acción, non? Pois son reunións moi enriquecedoras e moi inspiradoras. E ademais eso tamén nos axuda como centro a ser unha institución máis cohesionada. Coñecémonos mellor, compartimos retos, inquietudes, logros. Entón, todo isto gracias ao programa Erasmus+. E, de feito, pois, algo que se deriva do programa Erasmus+ son cursos de formación deseñados e impartidos por o propio profesorado, sobre todo o profesorado que participou nesas mobilidades, a profesorado que queira asistir, profesorado de Galicia, do Estado español e tamén de outros países europeos. As estrategias que eu vivín e experimentei na aula as trasladei directamente ás miñas aulas e creo que funcionaron moi ben. De feito, os resultados entre o alumnado que aplica esas estrategias creo que é moi positivo e me vexo máis cómoda impartindo certos contidos. Que cada una de las experiencias, de las actividades, de las charlas, de las mesas redondas, de las estadías en aula, cada uno me hizo parar y reflexionar sobre mi docencia, pero más importante sobre el aprendizaje del alumno. Foi unha experiencia moi enriquecedora porque, bueno, eu ata entón traballara pouco con tablets e iPads na aula e a volta, pois, usei algunhas aplicacións que aprendera a usar no curso. Esta movilidad me permitió sacar provecho para tanto dar mis clases como para evaluar y quizás ubicar mejor los niveles que tenemos que certificar en la escuela. A min o Erasmus+ deu unha oportunidade de establecer un vínculo e un lazo con outro pobo que eu non coñecía moito e de que ese vínculo e ese lazo fose pois realmente fraterno. E ese tipo de relacións humanas son as que de verdade despois perduran e que poden transformarse en relacións institucionais de outro tipo verdadeiras.